Tais, chega o momento máis ansiado, ver o resultado final. É o meu momento favorito porque aquí a xente está nerviosa. E ti, vexo que tamén estás nerviosa. Ai, encántame que estés nerviosa. A ver, pregunta clásica, do 1 ao 10, como de nerviosa estás? Un 8 tumbadiño. Un... 8 tumbadiño. Infinito! Nervios máximos, encantoume a resposta, Bueno, pois nada, temos que esperar un pouquiño e xa entramos, sí? No. Que non, é broma, estamos xa para entrar. Non alargamos a espera. Vale. Estás preparada? Sí. Veña, un último respiro. No, que Non va, hai respiro, veña. non hai. A de 3. 1, 2 e 3. Mima. Ay, el lila, Dios, me muero. ¡Ah! ¡Qué guay! Mima. Bueno, Mima. Dios, el techo, todo, la pared. Mima, miriciño. Ay. Dios, qué bonito, tío. Tais, que non? Guau, encántame que estés así, que che gustara. Ai, que te parece? Espectacular, non? Espectacular. ¡Guau, qué pasada! ¡Guau, qué Están aquí Edu, Ana. ¡Guau! Dámonos unha aperta, dámonos unha aperta. Porque esta é a verdadeira maxia, rapaces. Bueno, eu marcho. Mima. Non marches. Con esta reacción estou Non completo. queda máis que Estou dicir. completo, xa, non hai nada máis que ¡Guau, dicir. qué pasada! Gustache. ¡Guau, flipas! A verdade é que tampouco sei que dicir, macho. Que queda un sen ¡Guau, palabras. tío, qué bonito! Non querías, ¡Qué 48 horas, ¡Qué pasada! A verdad que quedou unha... espazo, Mima, chulada, alucinante, encántame os colores, mima os cuadros, unha pasada, Buah, es que, nin idea, o sea, non podía facer unha idea de nada, Mima, Nos buah. aquí solemos falar, pero que non ten ningún sentido. Sodes Podemos uns quedar así cracks, calados. sodes uns Fala ti, cracks, xa falas ti por sodes uns nós. cracks, Xa Mima, falas ti por Por Dios, nós. qué pasada, tío. É para ti, para que disfrutes. A ver, Vamos. nos É un antes e un traballamos, despois, sí, sen nos dúbida. traballamos un poquiño pois no teu gusto, pois o que tiramos pola música, as cores que che gustaban, quitar as rayas todas que estaban, iso foi unha tarefa Eso metía medo, bastante Que marea, complicada, pero Qué pasada. creo que, bueno, por a túa reacción un pouquiño máis temos que dicir. A miña compañera tamén fixo cousiñas que agora che vai explicar O aplique da luz, qué pasada. Espectacular, o toque ese da luz, E Ana, que? Que temos que dicir? Hai aquí un armario, non? Sí. Pois sí, había que ter un sitio para meter as cousas, así que, nada, eu o que fixen foi poñer un armario, deixeivos aí un montón de sitio, pero tedes aquí organizados Ay, qué a maravilla. roupa, tedes os cables ben organizadiños, unha sección de música, unha sección de videoxogos. Deron no cravo ou non? Sí, 100%. Mima. Pode ser que teñamos aos mellores expertos do mundo mundial, Pode ser tais? que sí, Pode ser que Pode sí. ser que sí. E E o nos mellor ten- presentador tamén. Presentador tamén, E que claro. teñamos tamén este equipo aos, Maravilloso. aos mellores anfitrións e anfitrióas do mundo. Este tamén. Eres a mellor, Tais. A desfrutar enormemente deste novo cuarto, a Graciñas. ensaiar moito, a crear, a facer cousas novas, non queda outra que pois, a darlle uso dende hoxe. Así que Graciñas. grazas, chicos. A traballar. Vamos. A traballar e non emocionarse moito. Veña, vamos. disfruta. Grazas, Tais. Adeus. Chao, graciñas.